Veciñas e veciños de Castrelo viven con moita preocupación a vaga de roubos que se ten producido no municipio nas últimas semanas. Non tanto polos sustraídos, senón pola facilidade coa que están entrando en vivendas e locais. Abre as portas con patas de cabra, dixo, te he metido nas xaulas, agora non sei. Eu non nunca os vi, pero a xente. Alguns mesmo teñen sido testemunhas de como os ladróns intentaban roubar estaban intentando abrirla con unha pata de cabra esa historia, entón se oi un ruido, asumei má ventana, mirou para arriba, viu-me, claro, coa luz, viúme, entón o tío escapou, o tío marchouse. Pero bueno, hai unha preocupación, hai unha preocupación na, no ayuntamiento bastante considerable, porque... Eh, hoxe sí, mañan tamén, pasado tamén, e, bueno... Está se pasando un pouco estresante este tema. Todos uh -huh. os operandis é o mesmo. Unha pata de cabra, entraron por unha ventana, forzaron dous puertas, tiraron todo, non llevaron nada. Porque a casa está cerrada e tal e non llevaron nada. Pero a preocupación a preocupación pois pues, uh -huh. eh, grábate. A preocupación grávate porque uh, parece que non ter seguridade. No hai, pero que pasa é que unha preocupación, preocupación moi grande na zona porque es, todos os pueblicitos estos por aquí pues, están con psicosis están con psicosis O tema dos roubos é habitual nas conversas entre a veciñanza as teorías son moitas Entran as casas, en moitas casas entraron e non levaron nada e entraron aí na carretera aí un pouco máis adiante, a 2 km ou indo non, entraron e levaron dúas cámaras que había que estaba o, o dono da casa poñéndoas, e deixou unhas en encima da mesa e levaron, e foi o único que levaron uh -huh. e a esta muller de que de non hallo o outro día leváronlle 200 euros uh -huh. desconfíase de tantos, pero basta que desconfíes dun para non ser non, como nadie sabe esa muller dice que que lle pareceu que, que eran estranxeiros que non eran que tiñan un acento raro O medo estendeuse no concello e hoxe moitos dos propietarios teñen contratado xa algún servizo de vixiancia, como alarmas ou mesmo cámaras. Estes días é moi frecuente ver pasar coches de empresas de seguridade, que yo como aquí, moi poucos, pero agora pasas por cada casa e já ves lei el cartel de de que teñen un alarma. Este verán as empresas de seguridade teñen triplicado a contratación de servizos nesta zona.